Amigos, amigas, veciños, veciñas, o meu nome é Pablo Couto e fun elexido polos meus compañeiros como candidato á alcaldía de Carral. Por unanimidade, se me encargou encabezar a lista socialista para as vindeiras eleccións. Lista formada por xente humilde e traballadora, con moitas ganas e ilusión, xente que quita tempo de onde non hai para mellorar o seu povo, para mellorar o futuro dos seus fillos, para, en definitiva, facer un Carral mellor. A maioría de nós provimos de asociacións, de clubes deportivos, de ONGs. No meu caso, fun presidente da Asociación Xuvenil Milepico xa de mozo e, posteriormente, presidente da APA do Vicente Otero Valcárcel de Carral. Quería lembrar estes 4 anos que pasaron. Fai 4 anos o PP gañou as eleccións por un escaso marxe, por un pequeno puñado de votos, obtiva a maioría no 2015. Pese a todo, as forzas de progreso e as forzas de esquerda xa ganaron esas eleccións. Fixemos unha oposición firme e constructiva. Unha oposición que non só puxo foco nos problemas do povo, senón que tamén tratou de amañalos ante a pasividade do Partido Popular.